Que tal? Boas tardes. Amplíase o peche de bateas pola toxina lipofílica. As últimas en paralizar a extracción foron as da Pobra e as de Vilagarcía esta mesma mañá. Tamén onte quedou completamente paralizada a extracción de mexillón en todas as bateas da ría de Vigo. É unha situación de parálise que nos últimos días xa estaba en vigor nas rías de Pontevedra e de Muros Noia e que afectaba tamén a maioría das bateas arousás. Agora mesmo só permanecen abertos 8 polígonos mexilloeiros e todo isto ás portas da campaña do Nadal. Realmente con expectativas a que realmente que esta situación pois remita canto antes para poder que a campaña resulte un pouco mellor do que das perspectivas que temos hasta agora. Un incendio nun edificio de Santiago esta mañá deixou polo menos unha persoa ferida. O lume iniciouse pouco despois das 10:30 no barrio da Pontepedriña. Dous veciños quedaron atrapados no interior da súa vivenda situada no último andar. Afortunadamente, non houbo que lamentar danos maiores, aínda que se viviron momentos de angustia. Sal porque acá se puede volar todo y ahí me entero de que fue en el tercero, que uno de los chicos, Tarek, que vive ahí, parece que se ha quemado un colchón y que no se atrevió a salir porque no veía nada, se quedó como en shock y no pudo salir. Esta semana fíxose un ano do crime de Antonio Costa, o carniceiro da Praza de Abastos de Santiago, que morreu dunha malleira cando chegaba a traballar. Un ano despois, os dous responsables están en prisión á espera de xuízo que será o próximo día 26, en o que participará un xurado popular. Homicidio para a Fiscalía, asasinato para a acusación. Asesinato por unha alevosía sobrevenida e incluso entendemos que tamén existe a característica de ensañamiento, porque creo que os feitos son realmente o que merecen. É un delito de lesión segundo a defensa dos dous acusados, dous mozos de orixe venezolana que están en prisión dende aquela desgracia da madrugada. Kevin Martín Guillén e Carlos Eduardo Yepez enfrontanse a unha pena de 16 anos polo último crime que conmocionou Compostela, unha cidade de poucos sobresaltos deste calibre. Antonio Costa, o Muñico, era unha persoa recoñecida con anos de oficio ao lombo. O mercado perde un valor importante, un atractivo importante, porque ese conocemento que arrastra a familia Muñico estaba depositada en Antonio. Comprar carne podes comprar en calquer sitio, pero a carne dun artesano como él, non. Mi padre era unha persona que iba todas las mañanas temprano a la plaza porque era su vida, era su hobby. Sus clientes eran su segunda familia. Nunca, nunca, nunca la violencia es la solución. Menos aínda unha discusión que nunca debeu pasar do intercambio de palabras. Pero que pasou logo aquel 12 de novembro de 2024? O testemunho con máis valor no que se apoia o fiscal é o do garda de seguridade da praza, que tamén resultou ferido cando quixo axudar a vítima. Segundo o seu relato, Muñico encarouse cos seus agresores fora do recinto, pero a pelexa endureceuse dentro, onde forcexaron. O carniceiro colleu un cepillo con pau supostamente para se defender, pero todo virou na súa contra. Carlos Yepez golpeouno con forza e tirouno ao chan. Cando tiña inmobilizado o seu compañeiro, Kevin Guillén, deulle alo menos 2 golpes coa barra de ferro do cepillo de limpeza. Puideron ser definitivos. Segundo contou o vixiante, escoitou que Carlos Yepez dicía "matástelo". Entendemos que é unha acción, é unha única acción feita por dúas persoas, a su ciencia e conciencia, é dicir, colleron a este home, ademais dunha forma absolutamente salvaxe, e foi necesaria a acción de un para que o outro tamén a levase a cabo. A autopsia confirmaría despois que Antonio Costa morreu dunha lesión no cráneo e outra no cerebro. O xurado popular terá que decidir se tivo opcións de se defender ou non. O xuízo comezará o 26 de xaneiro, un ano, 2 meses e 14 días despois do crime. Máis cousas, estamos moi pendentes da situación dos polígonos de bateas. Esta mañá o Intecmar decretou o peche de outras 2 zonas bateiras da Ría de Arousa pola presenza de toxina lipofílica. Deste xeito, só permanecen abertos agora mesmo 8 polígonos e estamos ás portas da campaña do Nadal. Alejandro Álvarez.
Sí, de todos os polígonos bateeiros actualmente só se pode extraer mexilón de 5 da ría de Arousa, 2 da ría de Ares e Betanzos e 1 da ría de Camariñas. No caso da Ostra están abertos 3 polígonos bateeiros. En total é o 80% destes viveiros os que están afectados, algúns deles os ubicados aquí nesta ría de Muros e Noia. Unha toxina que afecta tamén a esas especies que están baixo a terra, como poden ser os berberechos ou as ameixas. Están pechados os bancos marisqueiros da ría de Vigo e tamén da ría de Pontevedra. Un problema que, sumado ás chuvias intensas das últimas semanas, que fai que baixe a salinidade da auga e aumente a mortandade do marisco, pode poñer en xaque unha das campañas máis importantes para o sector. Falamos da campaña do Nadal. A previsión é un pouco incerta porque realmente estamos vendo que hai bastante proliferación na agua, entonces eso o que fai é que se complique a situación. En vez de mellorar, confiamos en que para semanas, se hai unha disminución dos ventos do sur, ven un cambio de vento, pois que nos poda axudar un pouco nesa situación. Realmente con expectativas a que realmente que esta situación pois remita canto antes para poder que a campaña resulte un pouco mellor do que das perspectivas que temos hasta agora. En Salvaterra, a veciñanza do Casal pide que lles asfalten unha pista da zona que se emprega moito que está chea de fochancas. Arranxárona hai 5 anos, pero xa está tan chea de cobos que hai servizos que non queren pasar por ali. Moito pediu no Concello de Salvaterra o sogro de Aitor que asfaltasen esta pista que vai desde o Pazo a Dega das Barreiras ata a zona do Casal, algo que fixeron contra o 2020. Pero o firme xa está deteriorado e cheo de fochancas. Hai servizos como repartidores de butano que xa non queren ir ata as súas casas. Porque ven un taxis ou ven unha ambulancia ou ven un coche das bombonas, porque o coche das bombonas e a taxa non quiso subir aquí arriba. Entón, pois cara, esta pista quede mellor condicións. No, porque claro, entre os buracos, a subida, si veñen no sentido de aí do Alto do Galo para cá, ben, pero como veñan de abaixo, incorporarse para aquí é bastante complicado. Teñen que ir, dar a volta, porque xa o meu coche xa é pequeno, eles os camións xa lle dá máis traballo para girar aí. Mónica González sofre cada vez que o seu coche entra nunha fochanca, case pode sentir a dor. A primeira vez que me pillei o buraco, yo sei que me doía máis a min que ao propio coche, me parece. O coche resintio, claro, porque non deixa de ser aí un socavón, prácticamente. Estes veciños falaron co Concello antes e despois das municipais para que lles arranxasen o vial e chegou a haber un compromiso, pero nunca se cumpriu. Antes dos votos e depois dos votos que falen co teñente alcalde e me dixo que falen con ele o mes de, se me equivoco, o mes de enero e depois díxome que o mes de junio que iban a fer a pista nova. Está sin facer. Pro pequeno que o vial é bastante transitado pola xente que volve de festa e tamén por veciños e pilotos de rally. Por iso os veciños pregan ao Concello que se arranxe xa. Hai malestar entre os cazadores polo emprego de cámaras fototrampa para a caza do xabaril. Din que é unha práctica pouco ética e defenden que todos cacen empregando o método tradicional, con cans de rastrexo. E entonces, ahora mesmo, está aí poñendo o chollo. Din que o uso de cámaras con sensores de movimento nas batidas de xabaril vulnera as regras de xogo, polo que censuran esta práctica empregada xa por algunhas cuadrillas en Galicia. Os compañeiros, se tú estás cazando dunha maneira como se cazou sempre e outra persona que estén usando estos métodos, digamos, non estás cazando nas mesmas condicións. Eso é o problema sobre todo, porque tens máis posibilidades de dar capeza, de facer máis capturas. Eu teño desas cámaras, eu usas durante a temporada de cría, para saber como crían os animales, que cantidad de animales hai, pero claro, de aí a usalas para cazar, a caza sempre foi cazador, perro, animal. Medra o malestar entre o colectivo de cazadores polo uso das cámaras fototrampa que pode conlevar sancións. Están prohibidos por Seprona e Medio Ambiente, si te pillan con cámaras, ter sanción. Siempre hai que colocalas con autorización. Primeiro, no caso da caza, autorización do TECOR, e segundo, sería autorización do propietario do terreno onde se colocan, e nunca apuntando a lugares públicos de tránsito. É unha cousa non legal nin ilegal, eu poñería como a legal.
Apostan porque todos os cazadores respeten o tradicional rastrexo con cans das batidas de Xabaril. Xuntanse todos os compañeiros, uns quedan facendo lume para despois comer no sitio, e os restos sepáranse por o monte adiante, mirando onde hai rastro, onde anduvo de noite, onde non anduvo de noite, e onde lles parece que pode haber posibilidades, avisase a outros compañeiros que teñen uns cases especializados, e vanse con eses cas, e bueno, pois dices, oi, poden estar aquí, ou non poden, e o meu can diceme que sí, que non, e pois soltas aí, que está ben, que non, pois non pasou nada, a comer e punto. Entonces, se tú colocas as cámaras nesas carreteras, pois saben, home, por aquí pasou ás 4 da mañá, por aquí non pasou nada, por aquí pasou fai unha hora, e sempre tes máis posibilidades de dar con eles, claro. Desde a Federación Galega de Caza califican a práctica do trampeo con cámaras como pouco ética. En Santiago están aumentando os roubos nos comercios do ensanche. As perfumerías e os supermercados convértense nun obxectivo especialmente apetecible para quen precisa cartos rápidos, sobre todo despois empréganse para mercar droga. Teñen un inimigo na casa. Hai un punto de venta de drogas aquí enfrente, está aí baixando. Hai unha persona en particular que é conocido xa de todas as compañeiras tamén das perfumerías de aquí cerca, e entranos todos os días para coller o que pode. Pasou nas últimas horas, roubaron unha vez máis e van unhas 21 perfumes nunha tenda do centro e intentaron vendelos a só uns metros. Vino un chico y bueno, preguntó si quería unos perfumes baratos, muy baratos, y claro, yo le dije que no. Yo me imaginaba que era mercancía que había sido robada. En pouco ofreceronme un queixo a 2 euros, o sea, están buscando cartos por todas partes. Isto, o que máis están sufrindo son os supermercados. Bueno, a perfumería, desde logo, porque é un produto moi fácil e moi apetitoso, as ópticas tamén. O último ano está sendo un pesadelo, sobre todo en algúns establecementos que son especialmente apetecibles. Xa tremen pensando no Nadal. O perfume é algo moi solicitado, sobre todo ademais nestas fechas. Entón, a xente vai encargando, tuvemos que cambiar o escaparate, porque xa entraba directamente no escaparate, nos collía o produto, bueno, xo tiña todo moi estudiado. Parece ser que hai varios pisos por esta calle, por Alfredo Brañas, que ti leves o que leves, eles danche droga. É unha práctica habitual. De feito, no desaloxo do narcopiso das Fontiñas, a veciñanza puido confirmar as súas sospeitas. Había bicicletas, había unhas Karcher, había así, varias cousas. Encheron dúas furgos de material a priori robado. Levaban tempo aí, non sempre os mesmos, pero si o mesmo perfil, inquiocupas dedicados ao tráfico miúdo que traían os veciños de cabeza. A desesperación chegou até o punto que mesmo contrataron seguridade privada para evitar o sobe baixa constante. Polas noites xa non podían subir o piso e máis, entón acabase baixando a rúa e acabas vendo os mesmos movimentos, acabas vendo no parque, aquí na rúa, un poquinho máis abaixo na rotonda, por todas partes. O último en que ocupa está detido é o piso precintado. Por fin respiran aliviados. O que non saben é por canto tempo. E seguimos en Santiago porque un incendio obrigou a desaloxar un edificio de 4 andares no barrio da Pontepedriña. Os bombeiros de Brión e de Ordes tiveron que reforzalos de Santiago, xa que no momento da intervención estaban baixo mínimos. A alerta do incendio chegou ao 112 contra as 11 menos 10 da mañá. Saía fume deste edificio de 4 andares do barrio compostelán da Pontepedriña. Os veciños foron os primeiros en intervir para desaloxar os residentes das 4 vivendas. Estaba dentro da tenda, vimos salir fume e nada, pois fomos correndo primeiro, había estes 2 nenos que estaban aquí, os dimos sacado e pois nada, xa chegou os bomberos e chegou a policía e todo, pero bueno, parece ser que foi que prendeu fume lume no primeiro, vamos, e nada, fixamos o que pudamos, vamos. Axiña chegaron os bombeiros de Santiago. Todos os efectivos que estaban no parque eran 2 bombeiros e 2 mandos, polo que activaron tamén os de Brión e os de Ordes. Sei que estes últimos non chegaron a intervir. Os de Brión rescataron 2 adolescentes e un can no 4º piso coa axuda duns equipos autónomos de respiración, xa que todo o edificio estaba cheo de fume. Estamos a ver qué pasa. Yo quedé con el teléfono dentro y con un miedo pánico de que se caiga todo, pero no, parece que no, que es solo un susto. Ojalá. A intervención dos bombeiros prolongouse ata cerca da 1 da tarde. Outro incendio produciuse esta noite na Guarda e provocouno un raio. Rexistráronse 500 esta noite. Un deles impactou contra esta casa e provocou un lume nun dos cuartos da vivenda.
Cando chegaron os servizos de emerxencias, os residentes estaban fora. Os bombeiros lograron sufocar as lapas e evitaron que o incendio se estendese ao resto da vivenda. O impacto do raio tamén lle afectou a suministración eléctrica da zona. De feito, varias casas quedaron sen luz. Isto é o que nos contaban os bombeiros. Sospeitase que foi pola caída dun raio, pola antena de VHF que tiñan arriba no tellado, e cando chegamos nada, xa había lume pola ventana da planta superior e estendeuse polo falso techo que tiña de PVC. Que no meteorolóxico foi unha noite complicada, de feito, aínda segue activo ese aviso amarelo por mor das precipitacións, houbo raios, moita chuvia e moito vento, senón que lle pregunten a veciñanza de Fornelos de Montes, unha das localidades onde máis choveu. Xoel Rodríguez, como está aí a situación a arestora? Pois situación, Chus, moito máis tranquila. De feito, como poden ver agora mesmo, loce o sol, logo dunha noite que foi relativamente complicada por esas abundantes precipitacións caídas en toda a comunidade, tamén nesta provincia de Pontevedra. Aquí, en Fornelos de Montes, foi, de feito, un dos municipios que rexistrou maior cantidade de precipitación, malia que desta hora, segundo os datos de Meteo Galicia, o concello que rexistra maior cantidade de precipitación de xeito acumulado é o de Lousame, onde se superaron os 40 litros. E a estas abundantes precipitacións hai que sumar tamén o forte vento. En moitos puntos da nosa comunidade rexistráronse refachos que superaron os 100 e mesmo os 130 km por hora, por exemplo, no caso de Aveiga, que pasa tamén por ter hoxe o récord de temperatura mínima rexistrada con 0 graus. Por todo isto, pola borrasca Claudia, continúan activos na nosa comunidade distintos avisos, todos eles de nivel amarelo, concentrados na provincia de Pontevedra, tamén na da Coruña e en gran parte do litoral atlántico da comunidade. Para traballar é un pouco complicado fora. Mellor é... Hombre, hoxe, por exemplo, ainda se pode facer algo, pero normalmente a chover non se traballa. O non sei que sea por dentro. Levamos uns anos que hai bastante agua, sí, é verdad. Hai unhas temporadas de chuvia fuerte. Bueno, fai moitísimos anos xa chovía, pero ahora a verdad que os invernos son un pouco máis cálidos e máis agua. En Ourense está proliferando o cultivo de oliveiras, de feito máis da metade dos produtores están nesta provincia. Agora mesmo están co proceso de vareo das oliveiras. Recollen o froito para que o aceite este listo antes de rematar o ano. Nesta media hectárea de terreo no concello de Cenlle traballan dende ben cedo no vareo das oliveiras. Fano de a pouco e con agarimo. Como can encima da lona hai que andar sempre salteando, con cuidadiño, vamos facendo por zonas, vanse recollendo. É un traballo, bueno, como os de antes, de faelo a mau. O proxecto de colleita propia de Aceites Abril comezou hai máis de 10 anos. En este tempo foi sumando terreos e novos agricultores. Son xa máis dun 100 en 11 comarcas galegas. Elaboran aceite de oliva virxe extra procedente de oliveiras cultivadas en Galicia. En o momento da floración, nalgúnas zonas, pois castigou un pouquiño a chuvia e o vento, o que restou un pouquiño de productividade en algunha zona, e logo a seca tamén no período estival foi bastante acusada. E a xente que tuvo a posibilidade de ir regando as súas oliveiras, pois ten mellores resultados e bueno, a verdade é que en general estamos contentos ca colleita que vai haber. Unha colleita propia que este ano calculan chegará aos 50.000 kilos de oliva que recollerán durante todo o mes de novembro. Din que tanto nutricional como fitosanitariamente as condicións da colleita son óptimas, polo que agardan poder elaborar un aceite de máxima calidade. En canto se recollen as aceitunas, pois xa levamos para almazar en Aceites Abril, eli a molturamos e o antes posible para que esa aceituna pois non perda ningún tipo de calidade. A colleita permitirá sacar ao mercado unhas 12.000 botellas de medio litro de aceite de oliva virxe extra 100% galego, que xa se poderá probar antes de fin de ano. Galicia é a principal produtora exportadora de castañas de toda España. Aquí prodúcese unha media duns 20 millóns de kilos por campaña. Este ano a colleita reduciuse, pero o volume de negocio segue sendo un pulo, sobre todo na provincia de Ourense, onde se apaña a metade da produción galega. Neste almacén do Ríos, a actividade estes días incesante. Compran a castaña máis de 500 produtores da contorna e do norte de Portugal.
Temos sobre 200 castaños, este ano arderon 80 e destos podemos coller 1500 kilos, o ano pasado vendín máis. Pero bueno, este ano tamén aumentou porque parece que hai menos avispilla, son grandes. Depende do calibre, pero mínimo pagan o kilo a 1,60 €. Pesamos a castaña, entonces vai para un foso e faise un primeiro cribado. Dese cribado, despois esterilizamos a castaña e despois volvemos a cribar ya cando a escollemos a mao. Quitamos a furada do bicho e quitamos a rachada. Aquí moven por campaña 1 millón de kilos de castaña que van parar os mercados máis importantes de España. Merca Valencia, Merca Madrid, Merca Murcia, os asadores que están na calle, de toda España tamén, os supermercados tamén. Malia a redución da colleita nos últimos anos polos fungos, os insectos e o cambio climático, Galicia continúa a ser a principal rexión en produción e exportación de castañas a nivel nacional e a metade apáñase nos outos da provincia de Ourense. O 99% das persoas destas aldeas e de todos estes concellos teñen castiñeiros. Entonces, se hai unha boa campaña, pois é un rendemento económico maior, claro, e impulsa un pouco máis a economía de todos os concellos. Un negocio, o da castaña, que xera máis de 70 millóns de euros, incluindo tamén a transformación, e que mantén cuidado no noso territorio. Precisamente no lugar de Purdeus, en Parada do Sil, celebran hoxe a festa da pisa da castaña, unha práctica centenaria propia de lugares onde abundan os castiñeiros. Este labor de preparar a castaña para almacenala e consumila posteriormente no inverno recréase cada ano nesta celebración, na que tamén se organiza un mercado no que se poden adquirir outros produtos da zona. Cristina do Río. Os veciños de Purdeus, en Parada do Sil, recuperaron esta tradición hai xa 12 anos e vai a máis en cada nova edición. Do que se trata aquí é de recrear unha labor tradicional do campo, a pisa da castaña. Primeiro recollían as castañas, despois secábanas nos xa coñecidos sequeiros e posteriormente sacábase a casca para poder conservalas durante todo o inverno. Unha vez que estaban ben secas, servían de alimento tanto para as persoas como para os animais. A pisa da castaña é pois unha festa tradicional, unha labor popular que intentan recuperar e conservar tamén pola importancia que teñen os castiñeiros nesta zona, tanto pola paisaxe como para a prevención dos incendios forestais. Máis cousas, axudar, apoiar os cuidadores das persoas que padecen unha demencia é o obxectivo da guía elaborada por Agadea, a Asociación Galega para a Axuda dos Enfermos con Demencia tipo Alzheimer. Con 500 socios e 3 centros de día en Santiago, Ribeira e Estrada, a Asociación Agadea de Axuda a Enfermos con Demencia tipo Alzheimer elaborou unha guía para mellorar a vida dos doentes e das persoas cuidadoras. Estímase que en Galicia viven 70.000 persoas con algún tipo de demencia. Os primeiros indicios de alarma danse nas actividades máis básicas. Xa aquela persoa que xa non é funcional á hora de facer a comida, se a fixo toda a vida, ou que se desorienta no coche ou camiñando pola rúa, digamos que non teñen por que ser sempre evidencias moi claras como a que unha persoa de repente perda toda a súa memoria a curto prazo, que é o que moitas veces asocia co Alzheimer, ou que apareza unha alucinación ou un delirio moi evidente. Normalmente, os primeiros signos son cuestións moito máis discretas, pero que nos deben chamar a atención porque a persoa deixa de ser autónoma. O obxectivo da guía é achegar información ás familias sobre a enfermidade e como mellorar a comunicación co doente. Para os coidadores é importante informarse tamén sobre cuestións legais e buscar axuda. Buscar esas asociacións máis próximas que traballamos cas persoas afectadas e cos coidadores e dentro do núcleo dos familiares pois eu recomendo moitos grupos de axuda mutua no que poden falar pois das súas situacións con total liberdade porque saben que toda a xente que ali está con eles vive as mesmas situacións, que se apoian mutuamente e sobre todo que aproveiten deses coidadores e coidadoras expertos que nos lle chamamos, que levan moitos anos nesa situación, pois que aproveiten de toda esa experiencia vivida que xa teñen e todos os pasos que xa deron para eles e elas pois levar información do que pode vir. Fundada hai 3 décadas, a asociación conta con máis dunha dúcia de centros terapéuticos. Esta tarde, ás 8, Vigo prende as luces de Nadal e con elas chegan as restriccións de tráfico. O Concello recomenda que os que vayan á cidade en coche busquen por anticipado onde estacionar.
Son as outras luces de Nadal de Vigo, aínda que gustan menos. O Concello ten medidos ata 70.000 vehículos que entran na cidade en só 2 horas os días de máxima afluencia e que se suman aos 200.000 xa rexistrados como locais. Por iso recomendan buscar aparcadoiro con tempo. Que reserven estacionamientos en el entorno, que los hay y muy buenos. Hay muy buenos parkings disponibles, no vamos a citarlos porque no nos corresponde, pero la infraestructura está ahí y está disponible y está en un lugar muy próximo al lugar de la celebración. Porque pro Nadal de Vigo non se habilitarán aparcadoiros disuasorios oficiais. O plan é desviar o tráfico a zonas menos concorridas. O mellor consello é deixar o coche en un parking de os que hai e dejarse perder por aquí. Que vengan en transporte público, si puede ser en tren, autobús, porque aquí luego este es un caos. Salir con antelación, buscar rutas alternas. O coche que non o traiga. Eu non, pero a xente que queira vir é mellor que veña en transporte público. Que non veña, xa está. En serio, porque está todo hasta arriba. É imposible vivir por aquí en Nadal. Serán 55 días con restriccións de tráfico, pero por niveis. As maiores limitacións só se aplicarán en 9 días, os de máis xente prevista e sempre, en principio, a partir das 6 da tarde.